É unha mágoa, pero cando estás así, pois ao pouco que che fan moito dano e nada, agora intentar sacudir as heridas, temos outro partido diante da nosa afición importante o sábado contra o Eldense e bueno, intentar dar a cara ata o final, porque bueno, son momentos moi duros que bueno, entre todos temos que apoyarnos ao máximo, pero bueno, a verdade é que está sendo un ano moi difícil e bueno, esperemos que por lo menos darlle unha alegría á afición, que xa de pouco vale, pero bueno, intentar pois traballar por eles e por nós. É que o último gol que marcanse o de Huesca, en daquela, eso ten que pesar, non sei como pesar por dentro. Sí, é difícil, non? Porque ao final, pois, traballas ben, penso que na primeira parte tivemos a chegada de Señé, a falta que lle poño a Álvaro, bueno, acercamentos que poden acabar en gol, pero ao final non rematan en gol e, bueno, ao final eso nos lastra moito porque, bueno, custanos moito facer e a primeira que che fan, pois xa che pon o partido cuesta arriba. Volvías a titularidade, 60 minutos no que te vimos, eu especialmente creo que te vin activo, ben, encontrando sitio, e que é difícil cos espazos que deixa un equipo este que te presiona tan arriba. Sí, a verdade é que, bueno, veño traballando ben, atopeime ben, e, bueno, a mágoa que non vaya pa molto o traballo de durante toda a semana, 2 meses que vemos facendo un bo traballo co míster, pero, bueno, ao final temos que seguir traballando e non queda outra que dar a cara e estar ata o final. 500 racinguistas había hoxe aquí no Tartiere, a ver. Sí, a verdade é que sempre están con nós, a verdade é que non hai calificativos para describir o que están a facer, non? Que veñan tanta xente tal e como está o panorama é de admirar e darlle as gracias, pedirlle outra vez máis disculpas por este ano que está sendo unha tortura para eles e para nós e, bueno, pues intentar dar a cara, como dixe antes, ata o final da temporada. Tratar de demorar o desenlace que é o descenso, non? Que se produza. Xa, a verdade é que é difícil, non? Xa sabes que o máis probable que aconteza é iso, pero, bueno, ao final, ata que seña matemáticamente, tens que pelear. A realidade que non nos dá para conseguir vitorias e non queda outra que traballar. Gracias, Ever. A vos.